Amólame moito a manía que ten todo o mundo de quitarlle importancia ás doenzas dos demais. A quen non lle dixeron, por exemplo, cando lle doi a gorxa: bo, iso non é nada. Xa, pero a min doime. Pois pensa noutra cousa. Pensa noutra cousa, que fácil. Pero non ves que esta dor non me deixa pensar? Eu decidí estudar medicina para axudar as persoas. Por iso é porque me parecía a forma máis doada de ver as rapazas espidas. E soas. Comigo. Eu teño unha saúde de ferro, non hai virus que me entre. Nin virus, nin bicho vivente, verdade que a mí non me entra ninguén. A mocidade hai na que gozar que logo se vai, sobre todo no que a mozo se refire. Ou mozas. Iso sí, unha recomendación. Procurad eliminar todas as probas por se casades cun home celoso patolóxico. Xa me gustaría a mí ter probas que eliminar. Iso é precisamente o que eu quero, gozar da mocidade. Pero os homes deste país deben de estar confabulados para que iso non ocorra. É certo, hai que gozar, xa sexa da infancia, da adolescencia, da mocidade, da madurez ou da vellez. Naturalmente que podo entender que a miña muller tivera relacións con outros homes antes de estar comigo. O que me parece injusto que haxa por aí seres indignos de levar esa honra con eles en seren conscientes do afortunados que foron. Se os pesco eu, seguro que son uns desgrazados. Segurísimo. Ou non? Se tes medo a unha resposta, non preguntes. Agora que de saber que me había dar tanto traballo sacar a carreira, estudo para zapateiro, Non porque me custa aprobar as materias, senón porque é imposible levar unha vida normal nesta serie de tolos. O importante é gozar. Ser ou non ser, das is de cuestión. Por fin podo facer un monólogo. De verdade? Lucía, axúdasme. Buah, pero mira que tes trapalladas inservibles nesta caixa, Trapalladas non. Recordos, Lucía, recordos. Podesme axudar? Sí, os recordos gardanse aquí, E ocupan menos. Grazas, Lucía. De verdade que non sei o que faría se non me viñeras a axudar coa limpeza do piso, De nada, niña. Que é isto? Nada, ha de ser unha trapallada sin importancia. Ten razón, xa está ben tanto gardar e gardar. Non é boa aferrarse ás cousas do pasado. Vaites. O meu diario de moza. Non pode ser. Oi, xa vexo, é todo un exemplo de como desprenderse dos recordos sen pestanexar. Ai, non o podo creer, pensei que perdera. Quen ia imaginar que eras dos que escribín diarios? Que se cadra non é tan inimaginable, non? Escoita, mira que parlada. Hoxe fago 16 anos e aínda uso un 80 de suxeitador. Desde logo debe de ser agradable ver que hai cousas que non cambian, que máis pon? Escoita, teño 17 anos e aínda sigo sendo virxe. Ou fago algo rápido ou terei que casar co primeiro idiota que apareza. Está claro que escolliche na segunda opción. Pois enganaste, Lucía. Vaya se fixen algo. A partir de aquí ven o máis forte. O clasificado, xe. O máis forte, xe. Non estaredes mirando unha desas famosas revistiñas de Sebas? Diso nada. Estamos mirando o diario, Dana. Diario? Non sabía que escribises ningún diario. Nin eu xa ni me acordaba. Cousas de adolescente. Atopou Lucía coas cousas para tirar. Pois continúa coa lectura, continúa. Son todo oídos. Esquece, Diego. Os diarios son privados. Privados? Pero se yo estabas lendo a Lucía. Non é o mesmo. Ela é unha amiga. Ala, eu marcho, que xa empezo a escoitar as zapatillas cantando mi No, ti tranquila, xa desaparezo. Está claro quen é o que sobra aquí. Voume dar unha ducha. Xa estou aquí, entre sen chamada. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir, sempre mellor sen contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual, que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor.
tiñas que ver como se puxo Diego por non lle ler o que poñía no diario. Non o entendo. Lu, déxame estudar, que teño un exame a media mañá. Que máis de ter a caso a muller hai máis de 20 anos estivera con 2 tíos máis ou menos. Se les os dous aínda non se coñecían. É para min? Claro. Grazas, és como a miña nai. Pois eu sei, non che fago. Que tes? É a polpa da laranxa, que sempre me deu repelús. Miña nai pásamo por un coador. Non. Veña, Lu, porfa. Ti non oíche o dito de nai non hai máis ca unha? Ai, que mal me atopo. Estou fatal, A donte se que foi boa, Onte non saín. Xa, que che foi falta a ti sair para agarrarse unha boa, xa. Pensas que non se vin a botella de whisky que tes debaixo da cama? Esa botella está sen abrir, que siga así, que é para un negocio. Xa, un negocio dos teus. Mira, non me fagas berrar, que me doi moitísima cabeza. En que kilómetro? Ti rimona, pero para min que estou chocando unha gripe como un mundo. Non sei se non terei febre e todo. Pero mira que es hipocondríaco, Voume vestir que xa me tarde. Sebas, te la lista da compra na neveira. Non esquezas que non hai nada para comer hoxe, Vale. Se viñas, mírame aquí a ver que teño, anda. Ai, Mira, doime a gorxa, teño febre. A ver, Fran, a ver. Se te abaixas mareaste. Sí, E se falas alto picache a gorxa. sí. E se move a cabeza para os lados, douche o pescozo. Sí. Pois non o fagas, Fran. Este que clase de médico és? Ningún, este paso non o serei nunca. E sabes por qué? Porque os meus compañeros de piso non me dixen acabar a carreira. A ver, dime por menos o que che parece que teño. Ai, Fran, está claro que estás sufrindo un proceso perico-gripal, acompañado da sintomatoloxía habitual. Leve inflamación da gorxa, elevación da temperatura e tose con expectoracións. Que? Que tes gripe, Fran? Iso xo sabía eu. Pois iso, ala, eu vou estudar, que non hai maneira. A ver, onde vas con tanta presa, home? Non és tío que di que a biblioteca está barrote cando hai exame? Vou para a facultade, pero non para a biblioteca. Atopei un sitio íntimo, acolledor e sobre todo tranquilo. Moi tranquilo. Ti és capaz de ir estudar o cuarto da limpeza. Que un segredo, como sabes? Oe, Raúl, escribiches un diario algunha vez? Non, supoño que non. Pero coñecerás a quen que o fixera, non? Un amigo ou unha amiga? Con que clase de xente pensas que me relaciono? Non, verdade. Non, si xa me parecía a mí. Hola, Raúl, ponme un pasteliño. Ah, mira, sen dúbida Sebas dá o perfil. Sebas, escribiches un diario algunha vez? Sí, claro. Que cousas escribías normalmente? Home, que pregunta, Diego. Ai, ti querelo saber porque Ana tamén ten un diario, non? O tema xa é de dominio público. Todo o mundo sabía menos eu. Un diario é algo moi serio, Escribes todo o que che pase pola cabeza. E se o escribes con 14 ou 15 anos, non che digo nada. Que? Que a mente dun adolescente é moi quenturenta. Todo o día pensando en mozos, mozas, fantasías eróticas... Experiencias. No meu caso, experiencias poucas, pero fantasías moitas. Pois agora que recordo, Ana dixo que eran cousas de adolescente. ¡Alá! O que daba eu por ver o que pongo o diario ese, Se fose a miña muller. Vou para a facultade. Raúl, onte na casa escoiteille dicir a Ana cousas como o máis forte, clasificado X. Clasificado X. Ex-classified. Interesante. Na adolescencia da Ana. Por aquela época non andaba de manobras polas costas galegas a flota da OTAN. Manobras, Diego, os apostos mariñeiros mesturándose coas guapas e hospitalarias nativas. Ex-classified. Lucía, anda por aí, Diego. Non. Ai, menos mal. Mira, quería pedirche un favor. Poderme agachar isto no teu piso durante uns días. Pero este é o teu diario, non? Que che pasa na voz? Non sei, empezaches ti. Sí, é o meu diario. E coñecendo a Diego sei que non vai parar ata que o atope. Así que mellor que o teñas ti, sí. Ai, aniñas, sempre me tes que meter nas vosas movidas, Xa non é a primeira vez que levo un zapatillazo perdido. Tranquila, muller. E por que non lle contar o que pon en listo? Que tal lista foi antes de estares con el, non? Cando lle dixen o nome do rapaz que me deu o primeiro bico, botou 2 días en falarme. Muller, todos sabemos que Diego toma moi a peito estas cousas. Pero saberá entendelo, non? E botou 10 días buscando na guía telefónica o seu número para ameazalo. Mira, endereino coa miña vida se foi falla. Ai, tes razón, Que día bonito está. Puf, unha pasada.
Ata logo. Chao. Hai que ver que conversas máis parvas temos ás veces Lucía máis eu, Ana, non disimules. Sei perfectamente que estabades a falar do teu diario e non me importa en absoluto. Como? Claro, muller. Entendo que un diario é algo privado e moi íntimo. E aínda que sexa a miña muller, tes dereito a un espazo para ti soa, a túa intimidade. Moi ben. Non sabes canto me alegra oíche dicir iso. Eu que pensei que ias mover Roma con Santiago ata ler lo que pon ese diario. Se o sei, non lle dou a Lucía para que me agache. Lucía. Un sitio perfecto. Aquí non me vai molestar ninguén. Niara, niara, nia. Niara, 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 nia. E ainda me quedan 2 horas para repasar. Niara, niara, nia. Niara, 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 nia. Ai. Niara, niara, nia. E ahora. Isto está tirado. Niara, niara, nia. Niara, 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 nia. Vai ser un camiño de rosas. Niara, niara, nia. Nia. Ei! Hai alguén aí? Ei! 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 É que teño un exame, veña, ei, abrídeme que teño un exame. Que teño un exame. Está tirado, seino todo. Ai. Imposible. Aquí non me oe ninguén. Querías un sitio tranquilo, Sebas. Vel aquí o tes. Tranquilísimo. En fin, o mellor será esperar. Supoño que non tardarán a aparecer alguén. Ei, poida que necesiten pronto unha fregona, porque algún alumno cos nervios do exame vomite no corredor, ou porque algún alumno cisca uns fígados polo chan na clase de prácticas, ou porque algún alumno... Un momento, Sebas. Se o que está aquí pechado es ti, as posibilidades de que iso ocorra redúcense moito, pero moito, moitísimo. Porque ese tipo de cousas sempre me pasan a min. ¡Sacádeme de aquí! Ei, serei burrán. Debe de empezar a faltar o aire que xa non penso con claridade. Agora chamo a portería da facultade para que me veñan a abrir e listo. Niara, niara, niara. Niara, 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 niara. Informámolo de que o seu saldo está esgotado. A partir de agora, o seu número só poderá recibir chamadas. Pero iso é imposible. Se recarguei a tarxeta onte mesmo. A ver. Últimas chamadas. Este número tan longo que fai aquí. Que carallo mandou co móvil? Pero ti, aínda así. Que morro tes? Toda mañá estou emballado no sofá. Imos a peor, O que vai a peor é a miña gripe. Penso que desta morro, Lucy? Non sabía que foses tan misericas, Ai, vai homes ten Galicia para a guerra. En serio, Lucy, dame moitísimo a gorxa. Estou feito unha merda, non me podo ni levantar. Sí, claro, calquera excusa é boa para escaquearte de axudarme coa comida, non? Sebas non chegou aínda? Non. Se pasmou, dixenlle que me fixera compra e xa anda redando por aí. Mira, como tarde moito máis, vou buscar polas orellas. Creo que tiña un exame. Si, pois iso non é problema, porque se en algo é rápido Sebas é facendo exames. Para min que é rápido en algo máis, Deixa que me vai oír, Hola, Lu! Que? Xa estás pasmando nunha esquina? Como sabes? Recordas que che encarguei algo? Ti sei que non mirache o reloxo, non? Ainda imos morrer de inanición pola túa culpa. Hai un pequeno problemiña. Se cadra vou tardar un pouco porque resulta... Estás farbo, que? Sabes que non hai nada para comer. Mira, o exame xo acabache, senón non tería o móvil acceso. Así que traio que che encarguei xa e despois vas onde ti queiras. Pero, Lu!
Vela aí o tes, o rápido de Bouzas, só ten sangue para os estudos. Ai, Luce que me vou. Pois se te vas, pasas polo súper e tras algo de xantar. Non parece a min que o xefe da tribu non está para ir de caza, Mira aí a ver se teño febre, anda que non veixo. Estou rodeada de inútiles. E as amigas que me din, estás como que eres con 2 homes na casa, sí. Fran, tes case 40 de febre, ti estás fatal, Ai, pobriño, pero como non me dis nada, Fran? Sinto, queixándome toda a mañá, que máis queres? Unha banda de boites mirando para mí dentro do reloxo? Ai, perdón, pero que cando te queixas de verdade sou igual que cando te queixas de mentira. Queres que chame a Nuria para que che faga compañía? Non, teño mala sorte ata niso. Nuria non está na cidade, marchou non sei onde ao enterro dun parente. Ai, só espero que este aquí de volta para o meu. Ala, non te poñas dramático que xa sabes o que se di da mala erva. Que a pises e non a fumes. Unha de dúas, ou deliras ou nunca perdes ese humor que te caracteriza. A ver, necesitas algo? Muller, pois, din que o zume de laranxa é moi bo para a gripe e o mel para a gorxa. Pois tranquilo que xa che fago eu, vale? Estou pensando que lle vou pedir a tarde libre a Raúl. E así quedo contigo, non? E baixo a farmacia e comproche algo porque se esperamos por Sebas imos aviados, non? Típico de Lu, nunca escoita. Chama, solta parrafada e colga. E mentres eu aquí incomunicado. Lucía! Que tes? Por favor, podesme achegar as zapatillas por se teño que ir ao baño. E a chaqueta tamén. Non vai a ser que me colla o frío. Igual acabo antes e che traio o bater o sofá, non? Aquí ten o señorito Carlato. O señorito Carlato desexa algo máis? O último que precisa un moribundo como a mí son os teus comentarios sarcásticos. Pois o moribundo debería decidirse. Ou morrer dunha vez ou deixar de amolar a que non está cuidando, porque corre o risco de morrer abandonado. Ti non me entendes. Que? Que non me entendes. Claro. Por iso che pusen o termómetro na boca e non no sobaco, como antes. Gravaríalo, non? É iso que importa, Fran. Ai, Fran, sí que estás mal, Pero tens que recoñecer que és un enfermo un pouco insoportable, non? Ti pensas que para min é doado, Todo o día aquí, encerrado entre estas 4 paredes. 3 paredes. E con toda esa xente dai mirando. Que xente, Fran? Esa non a ves? Ai, ti deliras, É que tes bastante febre aínda. A ver, tío, que necesitas é distraerte. Espera aí, non te movas, Vaya, que non me mova. Que coas ganas que tiña de facer parapente dentro do reloxo. Mira, con isto estar bastante. Bastante como para morrer, non? Muller doxe, super top. Vaya, Sánchez Dragó estaría orgullosísima de ti, Ai, pois se non che gusta, mira a tele. Au! Non bota nada de xeito desta hora. Vaya. Auténtico xornalismo de investigación, E que titulares. Como conquistar ese tipo tan cachondo da oficina. Trucos para unha cute tersa. Como saber se estás realmente namorada. Lu, ti non me podes deixar só... Onde vas? Non te quero deixar só. É que lle teño que facer un recado a Raúl. E de paso vou buscarme el. Que che virá ben, vale? Pero veño te contado. Antes de marchares, poderías me traer unha revistiña das de Sebas, Mellor que a estas. Mellor que non, que igual che sobe a febre de máis. Hola, Diego. Está Ana? A tua amiga da Almana, esa que non ten segredos para ti. Non está, saiu. Vexo que segues picado polo asuntiño ese do diario, Diario? Que diario? Ah, ese diario. Para nada, tanto me ten. Non me interesa o que pon nese diario. Xa. Eu viña vos pedir un pouco de mel para Fran. Non temos mel, acabouse. Se non mo queres dar, dimo directamente, Sei que Sebas vos trouxo 2 litros da vila a semana pasada. Pero acabouse, en serio. Logo que fixestes con el. Un
apuntástelo polo corpo, en plan 9 semanas e media. Que pasa? A ver se vas pensar ti que o único clasificado xa que hai nesta casa é o que pon no diario Dana, Ah, non, xa non digo nada, eu marcho. Espera un segundo, Lucía, sobre ese diario. Que diario? Ah, ese diario. Pareceume escoitarte que non che importaba en absoluto. Non me importa, o que pasa é que non me gustaría que caese nas mans equivocadas. Ah, pois non te preocupes, que seguro que está en lugar seguro. Ten graza, non? Seguro que está en un lugar seguro. Sí, bonito, sí. E ti non saberás onde está agachado. Eu? Ai, que parvada. E se foses Ana, onde o agacharías? Pois non sei, eu marcho. Por favor, Lucía, dime polo menos o que pon. É que non o podo soportar. É como se algo me estivese a roer por dentro. Lucía, por favor, ten compaixón. Mira, que eu non se podo dicir iso por 3 razóns, Diego? Mira, unha, non se pode violar a intimidade das persoas. 2, non se debe traizoar unha amiga. E a terceira, e a máis importante, eu non creo que esteas preparado para asimilar o que pon ese diario. A ver, se eu fose diario, onde me agacharía? Non, hai algo que non funciona. Claro, a exposición da pregunta. Se eu fose Lucía, onde agacharía o diario? Ou mellor, se Lucía se preguntase se eu fose Ana, onde agacharía o diario? Que é unha adivinha? Cosas! Vas-me a matar! Fran, que fos aí? Eu estou enfermo. As preguntas fagoas eu. Que carallo faz na miña casa? Se estás enfermo non debías estar aí. Debías estar, pois... Os enfermos deben estar nos hospitais, por exemplo, Eu viña a facerche unha visita. Diego. Fran, estou fodido. Resulta que Ana ten un diario de cando tiña 15 anos e non mo deixa ler. Xa podes imaginar. Mi madriña. Es Diego, daquela non andaba por Galicia a flota da OTAN? É inútil, nunca darei atopado ese diario. Non hai nada máis infalible que unha muller agachando algo. Pero que temos aquí? O diario. Pero ti, Fran, ti sabíalo todo. Estabas no hallo e eu aquí facendo o parvo, Un momentiño, que esas revistas son de Lucía. Eu nin as mirei. Ah, esa Lucía. É máis astuta do que eu pensaba. Sabía que o único sitio onde non ia buscar era aquí, no leito dun moribundo. Un respeto, Que pon? A ver, dime que pon. Pero ti, xa máis che direi o que pon neste diario. E logo? Unha, porque non se debe violar a intimidade das persoas. 2, porque non se pode traizoar unha esposa. E 3, é máis importante, porque non creo que esteas preparado para asimilar o que pon neste diario. Americanos, recibimos con alegría. Ai, como é posible que ninguén veña ao cuarto da limpeza en máis de 6 horas? Agora me explico o aspecto que presentan os baños polas mañás. Tranquilo, Sebas, tranquilo, non te poñas nervioso. Ai, teño unha fame negra. E ninguén me chama. Vai amigos teño. Non vou xantar a casa e a ninguén lle preocupa. Claro, xa encargaría unha pizza. Coas súas anchoas, e as súas olivas, e ese aroma do cartón requente da caixa. Caberá dentro deste armario. O mellor hai ferramentas que me valen para abrir a pechadura. Veña, Sebas, só hai unha maneira de descubrílo. Merda, pechado. Está claro que non hai que esperar a xita facultade para que se nos pechen todas as portas. A ver lo que hai dentro. Material de laboratorio.
Deberon de traer aquí para limpar e aquí quedou. Claro, e despois botaron a culpa aos alumnos de que faltan cousas. Unhas candeas... Unha batería de coche. Que cousas máis raras gardan aquí. ¡Chocolatinas! Ai, canto tempo levarán aí dentro. Que haberá aí, Sebas? Carai, ti que tardaches en sair do armario, Ou se cadra lo que queda do último alumno que veu estudar o cuarto da limpeza. Teño que sair de aquí. ¡Socorro! ¡Socorro! Ana. Anda Diego por aí? Non. Menos mal, quería te avisar. Tiña razón. Diego intentou sacarme o que poñía no diario. Sabíao. E intentou enganarme dicindo que xa non lle importaba saber o que poñía, que respectaba a miña intimidade. O mesmo me dixo a min. Esgótense os recursos, Por certo, eu vim por mel para Fran, porque está enfermo. Ana, en serio que tontas con mel? En serio que Fran está enfermo? Gripe. Ti que te lo levas? É un deses enfermos difíciles de coidar, pero levo ben. Non me refiro a gripe de Fran, refiro a Fran. Ah, é esquecido. Ai, sí. De todo. Oh, muller, velo con esa pinta de zombie axuda moito, A quen lle pode gustar un tipo así? En serio que está esquecido? Ah, fíxate que teño aí enfermiño, é vulnerable, é indefenso, é nada, como se nada. Home, a ver, coido del porque somos amigos, pero nada de consentilo que tampouco son a súa enfermeira. Xa. Volvendo ao noso. Supoño que terás ben agachado o meu diario, non? Claro. A dúbida ofende, Ana? Teño moi ben agachado. Diego non o daría encontrado nin nun millón de anos. Hai que ver que bo día está, non deixa de sorprenderme. Unha pasada. Pois eu xa teño visto días mellores. E ti tamén, non si, Ana? Home, todos vimos días mellores. Agora como a este... Pero uns máis que a outros. Non si, Ana? Que eu marcho, que teño que facer a compra. Chao. Un placer falar contigo, Diego. Xa, porque de praceres está chea a vida das mozas. Non si, Ana? Nós tamén tenemos que ir xantando, non? Non si, Diego. Que hai? Salchichas. Non sei por que, pero acordeime delas hoxe e apeteceronme. Xa, polos vellos tempos. Hai tanto que non as como. Vai poñendo a mesa. Non, eu case vou ir a de Raúl. Xa non tiña moita fame e agora menos. Mira que son desas que tanto me gustan a min, xa sabes, son americanas. Xesús, que corrente. Os poucos vosos conventos de componente leste. A ver que hai por aquí. Igual ainda aparece a segunda parte do diario da Ana. Hai que ser moi simple para facerlle caso a estas revistas. Estou completamente de acordo. A microcirurxía estaría ben, pero é moita responsabilidade. Desculpa un momentiño. Sí. É Fran, o meu compañeiro de piso. Fran, como me alegro de oírte. Ese Viñas, vas tardar moito en vir. Eu que sei, estou aquí pechado na facultade, concretamente... Mira que és malo poñendo excusas, Eu de ti buscaba algo máis convincente, se non tô a curmar, cando chegues vai te poñer do 15. O que hai que oír, pero se eu non sei mentir. Eu, porque estou enfermo, non teño fame, que senón habías oír ti. Pero mira, chámote por algo máis importante, Seviñas. Como se sabe realmente se estás namorada de alguén? Namorada, Fran?
Carai, pois sí que estás enfermo, Lu, mirou a temperatura. Para min que tes febre. Mira, é que segundo unha recente investigación, a mellor maneira de saber se estás namorado de alguén é velo dormir. Mira, léocho. Se ao velo dormir sentes un golpe de tenrura, se non podes parar de mirar para ele, se sentes cóxecas no estómago e che parece que o mundo é perfecto, xo sabes, que eres ese home. Home? Muller. Muller, a ver, Sebas, a ti que che parece? Pois que moi científico non é. En que revista estás lendo esa reportaxe? Iso que máis ten? É unha revista científica. A ver, a ti que che parece? Pois que a día de hoxe é de sobra coñecido o poder das feromonas sobre o sexo oposto, pero nunca escoitei que a súa produción se estimulase durante a fase de sono. Que? Que non teño nin idea, Fran. A única muller a que vin dormir foi a miña nai. E si, o mundo pareceume perfecto. Perfectamente tranquilo, entendes? Pero iso non significa que eu estea namorado de miña nai, non? Non sei, ti saberás. Pois ti tamén saberás. Nunca viches dormir a Nuria? Pois xa me dirás que facedes cando me mandades dormir ao sofá. E non me veñas de machiño dicindo que botades toda a noite dalle que te pego, Que iso é precisamente o que me extraña, que eu cando vexo dormir a Nuria, o que me entra é sono, non cóxegas no estómago, nin nada diso. Pois non estás namorado dela e xa está. E agora por que non llamas á facultade para que me veñan sacar de aquí, Fran? Por outra parte, Nuria cumple todos os outros requisitos. Por exemplo, eu alegrome moitísimo cando a vexo aparecer. E todo me parece de cor rosa. Rosa? Sí, rosa, que pasa? Fran, ti estás lendo a Marie Claire, verdade? A ver, rosa, verde, amarelo, o que máis ten? O caso é que me alegro moitísimo cando a vexo aparecer. Hola. Que maravilla. Quen chegou, Nuria, non? Non, é Lucía. Mira, e outro dato importante é que non podes imaginar o futuro sen el. El? Ela. Non sei que faría eu sen ti, Agora sí que chegou Nuria, non? Que non, home, que é Lucía, que cho teño que explicar todo. Non estás falando con Nuria? Non, é Lucía. Sebas, que me estás mareando. Trae aquí. Estima Alcurmán, que saibas que temos que comer da caridade de Raúl porque le baches todos os cartos da semana para facer a compra. Ti, rubia! Se non vos levei o carallo da comida é porque estou pechado, entendes? Pechado no cuarto da limpeza da facultade. Así que vas seguir agora mesmo unhas instruccións que che vou dar. Entendido, Cortouse e o tío tiña morro de enfadarse comigo. Que che dixo? Esti rubia! E nada máis. Sen batería. Quedei sen batería. ¡Merda! A verdade é que a mocidade parece que está histérica, carallo. Ajá. Onte, sen ir máis lonxe, tívenlles que aplicar un correctivo a 2 Son Gokus. Deses que levan os pelos así e que van ata aquí de bebidas enerxéticas. Xa. E que non respetan nada, hostia. Mira que cando eu era novo teño pasado ben, pero ben. Pois que macho da alegría demasiado rápido. Iso sí, sempre respetando, tío. Recordo unha festa en Ibiza que deu un amigo meu. Buah, ali coñecín a Andy Warhol. Un tío curioso, él sí que sabía pasalo ben, pero ben. Xa, como Ana. Ana, se Warhol ou eu escribiramos un diario, o Dana había aparecer o novo catecismo católico. Eu non estaría tan seguro, Ainda agora vou algunha contravestiña, tío. Porque de maior tamén se pode pasar ben, Diego, pero ben, entendes? Pois non entendo nada. De repente parece que todo na miña volta se converte en Sodoma e Gomorra. Descubro que Ana de adolescente era pouco menos que en Manuel. Non pasou pola pedra sexta flota, pero case. Ainda por riba deixa o escrito para a posteridade. Deixa de ver a Lucía o diario e a min ocúltamo. E agora que veño todo para estar tranquilo, que ninguén me moleste, chegas ti, que sempre che hai que quitar as palabras cun garfo e cago en tal. Parece que comiches lingua, carallo. É dura esta barra, De que material é? De chapa. Mariña. Supoño que terei que asumir. De nada vale tragalo veleno todo. O mellor nestes casos é falar con alguén e desafogarse. Verdade, Raúl? Pois xa está. Chamarei a Seviñas, porque como ele é sempre sincero, os seus consellos teñen máis valor.
Ala, apagada. Pois vai amigos que teño. Nunca están cando os necesito. Raúl, este Warhol xogaba no Arsenal, non? Lateral esquerdo. Que tal vas? Mellor, moito mellor. Xa non me doi a cabeza, teño menos febre e case non tuso. És unha enfermeira estupenda, eh? ¿Sí? Ah, hola, es ti. Sí, son Lucía. ¿Qué tal ti, riquiña? Sí, está aquí, agora che paso, xa está moito mellor, Quen é? Indico. Quen vai ser, Nuria? Quen é? Hola, amor, fatal, estou fatal. Sí, xa sei que Lucía che dixo que non, pero é para que non te preocupes por min. Ti que tal? Pasáchelo ben no enterro? Ai, perdoa, debe ser a febre, que non sei o que digo. Pois eu teño moitas ganas de verte, sí. E de verte dormir. Sabes? Que me acordei de ti a dormir, delirando, non, muller, debe ser a febre. Sí. Pois Lucía estáme cuidando moi ben. Sí. É un encanto de muller. Pero eu prefería que me cuidases ti. Sí. Claro. Ai, Dios. Non, nada, é a rubia esta. Que? A rabia que me dá, que me poño enfermo cando ti non estás, sí. Veña, vémonos, Chao, chao, bicos. Pero ti que? Vai a golpe que levei, Que estou che rompando os cosís porque esteas máis cómodo. Pero que? En canto me recupero un pouco, xa me tratas tan mal como a sempre. Ai, mira, se non che gusta como te trato, podes chamar a Nuria, É tan riquiña, é tan encantadora que seguro que te a tratar mellor que a min. Pois sí, mira, que me dera que estivese aquí, pero non pode ser, e tiño que apandar contigo. Mira, un gato que xa que necesitas. Que é iso? Non te estarás a contaxar. Pero ti que pensas, Estufita de trapo como a ti. Deus, estufita un trapo, Fran. Ai, pobriño, tens que cuidar esa tose, Non vayas a que che pase. Estou mareadísima. E teño calafríos, calor e dame a gorxa. O mesmeño que a min. Díxencho, non cho díxencho. Que é iso? Un antigripal. Moi bonito, pero que moi bonito. Agora ti tamén tes gripe, que? Que de que? Pois que me coida a min agora. Non che dixen que non te contaxiases? Moitísimas grazas, Fran. Xa vexo que como te preocupas por min. Ai. Colle o teléfono. Non, eu non o collo ti que estar máis cerca. Eu estou enferma, Fran. Eu tamén, antes que a ti. Sí, pero ti xa estás moito mellor e todo gracias aos meus cuidados, Sí? Hola, es Fran. Merda, é a nai de Sebas. Atura ti, que preso tú. Hola, Maruxiña, que alegría. Que canto tempo. Ui, xa andas a facer mal se me falas tan ben. Pero que di, muller? Que cousas ten? Que quería? Pome con Sebastián, que hoxe ainda non falei con el. Ai, pois de verdade que yo sinto, pero non vai poder ser. Sebas está ainda non chegou da facultade. Por que non o chama o móvil? Xo chamei. E sai a telefonista dicindo que está apagado fora de cobertura. E por máis que o intento non mo colle. Pois agora que o di, antes tamén se cortou cando falaba con Lucía. Que se cortou, dis? Ai, Pedro, que o neno non está na casa e ninguén sabe onde está. Non quererás ir buscar ti agora a cidade. Sacachesmo da boca, veña, vai sacando o coche do garaxe que eu vou colle a chaqueta. Ai, Deus santo, se lle pasou algo, meus seviñas. Tranquila, muller, non se preocupe. Sebas tiña un exame e xa sabe como é. Ha de estar por aí enredando cos seus amigos. E por que non me chama? Pois porque quedaría sen batería. Está no hospital sen saber quen é. Xa nos terían chamado en canto lle visen o número ou enderezo bordado nos calzóns. Maruxa, non se preocupe, En canto chegue a casa, dígolle que a chame, que non a tardar moito. Ata logo, veña, ata logo. Ata logo.
Tanto sebas, e nos aquí a morrer coa gripe. Non sei se xa lle vale as sebas. Egoísta. Só se preocupa por el. Seguro que anda por aí a redar con algún dos seus ambiguillos. Ai, amigos teño, Honorato. Todo o día aquí pechado e ti pensas que se preocupan por min? Intento explicarlle o que me pasa e ni sequera me deixan. Só lles preocupan os seus asuntos. Ti sí que sabes escoitar. É o gran problema do século XXI. Tantísimos avances no eido da comunicación e a comunicación entre as persoas falla máis que nunca. Sabemos o que sucede no outro lado do mundo a tempo real, pero non sabemos o que lle ocorre ao noso compañeiro de piso. Bos días, son Sebastián Beiro, isto é ciencia e tecnoloxía. Agora creo que falta o aire. Ai, morro coa fame. Que noxo. Pero teño que comer algo antes de que me converta nun saco de osos. Non te ofendas, cada un no seu peso. Ti estás ben como estás, pero eu non podo baixar máis. Que comerían Fran e Lu? Se foi da caridade de Raúl, pouca cousa, seguro. Non penses mal, Raúl é unha persoa. É un pouco raro, iso sí, pero ten bo fondo. A verdade é que todos os meus amigos teñen bo fondo. E ainda que me deixen aquí tirado, son amigos. Os meus amigos. Quen ten un amigo ten un tesouro. Niana, niana, niana. Non te celes, home, ti tamén é o meu amigo. Verás cando te coñezan. A veces vos de caro ben. Sí. Anda, mira. Non estamos sós, ¡Sácademe de aquí! ¡Hay alguén aí! ¡Por favor! ¡Ay, sácademe de aquí! Non quero morrer sin volver a estar con unha muller! Nunca estiven cunha muller! ¡Sácademe de aquí! Ti non oiches nada, ¡Non quero morrer! Frank, fasme un zume de limón. Veña, Frank. O brillo, ti tamén estás fatal. Xa fago eu. Hola. Hola. Que tranquilidade. Parece unha desas fines de semana raras que marchades cada un para a vosa casa. Xa que se vas ainda non chegou, e Frank vai ser collemos a gripe. Ti tamén? Pois debías facer un bo zume quente de limón con mel en vez de andares medio espira e descalza polo piso adiante. Ala, veña que xa volo fago eu. Ti vaime buscando o diario que parece que o temporal con Diego xa vai amainando. Tranquila que está ben guardado, Pasou algo, Lucía? Non, nada. Francillo. Es experta, babalón. Pero que faz, muller? Deixa dormir o rapaz, que está enfermo. E cólleme o diario que non quero que me pegue de la gripa a min tamén. A ver, é que hai un problemilla, Ana. Canto poucho, Diego? Non. Se estaba ben agachado. Tan ben agachado que non sei onde agachei. Perdíchelo o diario. Non, é que agora mesmo pois non sei onde está. Perdíchelo. Ai, non o perdí, Ana, de verdade. Moi bonito. Así é como gardas ti os secretos das amigas.
Se te parece, vai a un programa da televisión e conto. A ver, tranquila, Ana, que non che perdí, vale? Que agora mesmo pois non sei onde está, teño que buscalo con calma. Pero estou cansa, estou enferma. Vale. Pero cando apareza, avísame, vale? Chao. Chao. Franciño. Carallo. Esperta, mamalón. Para, que eu non collen o diario. Como vou echelo todo? Estamos experto. Ja, serás cara dura por non facer unha merda de zume, Ai, pero... para, o diario colleu no Diego. Que? Que veu antes por aquí e atopouno. Non, iso non pode ser, Fran? Metacari, perdoa, pero non era tan difícil. Estaba aí entre as revistas. Merda. Bo, ia agachar máis tarde, cando se me correse un sitio guai. Pero esqueceume, bo... Ana vai me matar, Non, Diego vai matar a Ana. Tiñas que ver a cara que puxo cando leu o diario. Por certo, que pon? Ti sábelo, Veña, que pon? Au! Ñara, pero non é normal que tarde tanto tempo en vir aquí. Non é normal, Honorato, non. Se acabaron as clases. Seguro que as señoras da limpeza xa empezaron a traballar. Un momento. E se este non é o único cuarto da limpeza que hai na facultade, E se isto non é máis que un simple trasteiro? Iso explicaría por que gardan cousas tan raras aquí. Non te ofendas, Honorato. Eu dicía polo da batería do coche e cousas como esta. Eureka! Acabo de ter unha idea. Imos sair daqui, Honorato, imos sair daqui! Vou coller unhas cousas que vin antes. Ti aí, Auga destilada. Alcohol. Gasolina de acendedor. Clorato potásico. Unhas candeas. Necesito ácido nítrico. Unha impresora. Produtos para limpala. Daqui podo sacar o ácido nítrico. E da batería do coche, ácido sulfúrico. Honorato, vou poñer en práctica algo que aprendí de MacGyver. Vou facer un detonador. Sí, un detonador. E para iso só preciso cera, clorato potásico e vaselina. Non penses mal, Que sempre levo unha pouca porque se me resecan os labios co norte. Listo o primeiro paso. E agora, para asegurarnos de que o estupido é suficiente para derrubar a porta, pasemos a segunda fase, Honorato. Agora entra en acción o ácido nítrico, máis ácido sulfúrico, máis auga, máis algodón. Algodón. E non hai botiquín. Hai todo tipo de trangallada e non hai un misero botiquín, Honorato. Merda. Sinto, Honorato. Sinto de verdade. Estábamos a punto de logralo. Que llevamos facer? Outra vez será, Que tes aí, Honorato? Desculpa. Algodón. Por iso parecías tan suave. O teu cerebro é de algodón. Sabe lo que significa iso? Non vas poder coñecer a Fran, nin a Lu, nin a Diego, pero prometo falarlles de ti. Falarlles de ti. Vou te extrañar moito. Doeu? Agora só teño que engadir o ácido nítrico. Pero teño que ter cuidado coas proporcións para non pasarme. Era un 40 ou era 50%?
Era un 50. Sí, seguro, era un 50%. Hai que ver o que botan na tele, non hai máis que as series e programas de xente que se pon a parir. Deses que che gustan a ti, Lucy? Rosa. Rosa. Era un 40%. Moi bonito, por fin chega a casa fillo pródigo, Pero ti, que ti non moi preocupados, a min e a tu pai. Que estaba soñando. Quero dicir que tiño pesadelo. Xa vexo preocupada que estás, Lu. Aí tirada no sofá, soñando co Xanxiño. Non que estaba soñando, A ver si... que estaba trasposta. Porque eu e máis estamos enfermos, temos gripe, non temos que nos atenda. Mañá fagamos un recoñecemento. Hoxe estou moi canso, foi un día moi duro, moi duro. Foi un día duro, pois xa puido selo. Non tiveches nin tempo para chamar. Non sei para que carallo te lo móvil, Sebas. O móvil. Dame a cabeza, vou para cá. Ai, claro, doeche a cabeza. Primeiro troila, despois doeche a cabeza. Mira que pintilla traes. A festa xa puido ser boa, Dos aquí convalecentes e ti por aí pasando bomba. Quero vos, os dous, amigos. Pero ti oiches? Este rapaz está fatal, Frank? Biches, que traía toda a cara emborrachada. Ti que miras así? Que pasa? Ti tamén estás mal, Frank? De onde ves destas horas? Que pasa? Teño cho que contar todo. Perdoa, pero onde veño pertence a miña intimidade. Xa entendo. Tío, que queres e sabe lo que pon ese estúpido diario. Erro, Ana, erro. Xa sei o que pon ese estúpido diario. Moi lista deixando yo agachar a Lucía e tiña moi ben agachado a condenada. Pero eu souben desenmarañar o voso entramado coa miña astucia. E ben? E ben non. E mal. Non entendo como nunca me falaches do teu excitante pasado. Pois, menos mal que só puxen o máis suave, porque o máis forte nin me atrevín a escribilo. Pero, Ana, por favor, ainda por riba volviches de cruel. Non, home, non. Todo o que pasou está aí escrito. Pero fora o que fora, forma parte do pasado. E non muda nada do que sinto por ti. Sí, claro, non, si para ti é moi doado. Diego, ti sabías que non era o primeiro home co que estive. Só que agora sabe os detalles. E se che os ocultei foi precisamente para iso, para evitarche sufrimento. Que cambia agora, dime? Nada, supoño. Terei que esperar a facerme idea de ti con un... Ao final de contas, non é tan malo como que eu cheguei a imaginar. Como? Explícame iso. Que carallo estabas imaginando ti? Muller, eu como por aquelas datas andaba por aquí a flota da OTAN, pois... Cos da OTAN. Pero ti por que me tomas? Eu marcho que teño que marchar, Ana, teñoche que contar algo. Sí, xa sei. Diego atopou o diario. Perdoa, Ana, falleiche. Mira que o tiña ben agachado, pero este Diego é como un allo. Xa sabes que Diego encontrou o diario? Sí. E non estás enfadada comigo por deixar que encontrase? Non, muller, non importa. Diego non había para nada non saber lo que pon ese diario, así que canto antes o subese, mellor. Estou de acordo. Ademais, o que poña tampouco era tan forte, non? Por moi celoso que sexa Diego. Agora si eu tiño moi ben agachado, Lucía, ti non liches nada do diario desde que eu cho dei, non? Non, se xa volerás todo. Digamos que se fixen uns pequenos retoques. Sí, deille renda solta a miña imaginación de artista. Inventaches historias para poñer máis celoso a Diego. E como sabías que Diego ia... Pois moitas grazas, Ana. Moitísimas grazas por confiares en min.
Lucía, non te enfades, muller, pero é de sobra sabido por todos a túa incapacidade para cachar cousas. No, pois se son tan inútil, non sei por que non lo dixaches encima do sofá xa. Lucía, Diego é parvo, pero non é burro. Sospeitaría que era un cebo. Non te pensas decir nada? Van a dixer así para sempre? Para sempre, é moito tempo. Digamos que vou deixar estar así unha boa tempada en ascuas. E por que? Muller, nunha relación tan longa, é imprescindible manter un pouco de misterio e morbo para manter o interese. Verdade que son xenial. E se digo pensar que fixeches todas esas cousas, por que ainda por riba leva un zapatillazo? O que eu che digo? Verdade que son xenial. Fran. Que? Que fas aí en calzón? Que queres ter unha recaída? Ai, veña, Fran, despois vides con laios, non me agorxa. Veña, vai para a cama. Non podo, teño que ver dormir a Lucía. Pensando mellor, queda aí espido, porque para min que che está subindo a febre. Sebas, non te acordas da investigación científica da que che falei? A da probabilidade de que che toquen 4 ases de man no póker? Non, esa non, a que che falei por teléfono. A de sentir cóxegas no estómago e que o mundo parece de cor de rosa? Sí, esa. Seviñas. Ai, que sí, home, que sí. Aquilo de ver dormir a persoa que amas, non? Sí, esa. Ai, pero ti tens que ver dormir a Nuria, non a Lu. Xa, pero é que hoxe pola tarde vin dormir a Lucía no sofá e sentín cóxegas no estómago e vin cousas rosas. Iso pode ser polos medicamentos que estás tomando. Mañá cambio o tratamento. Por iso quero ver dormir, para ver se ainda estou... Ai, Seviñas, que me parece que ainda sigo namorado dela, Non. Sí. Ai, Fran, a ver se te aclaras, Esta tarde estabas namorado de Nuria, agora estás namorado de Lu. Tens que pensar, Fran? Mira, podo recomendarte un sitio perfecto para encontrarte a ti mesmo. E algún amigo. Que? O malo que a policía restringiu o acceso á zona. Sebas, non sei que che pasou hoxe pola tarde, pero estás moi raro, Vou para cá. Non! Que? Que non. Por que? Porque non. Ese ainda... Non! Vale, ata mañá. Fran. Non. Pasa, vale. Pasa, anda, pasa. Veña, circulando. Ai, cabeciña tola. Tiñas que ver como se puxo Diego por non lle ler o que poñía no diario. Non entendo. Ai, cara. A ver, Ai, perdón. No, que hai un artículo interesantísimo. Bueno, yo así no puedo trabajar. Descubro que a nada adolescente era pouco menos que Caín Manuel. Non pasou pola frota. Pola frota non pasou a ninguén. Non pasou pola pedra. A frota. Yes! A flota, a sexta flota! E vai ao caliente ya, Ti tamén? Pois debías facer un bo zume quente de limón con mel en vez de andares medio espira e escradas... Unha impresora. E produtos para limpar. Bla. A ver, o fai. A ver... Wendefer recomienda esta marca. Un momento. Este non é o único. Se notó que se me fue el texto. Doicha cabeza, primeiro trola, despois doicha cabeza. Mira que pintilla traes. Mañá fagamos un recoñecemento. Hoxe foi un día moi duro. Claro, foi un día duro.